Vila García pechará as festas de San Roque coa celebración de Folno al Obre. O festival celebra a súa quinta edición adaptado, ao igual que o ano pasado, ás restriccións sanitarias. O evento mestura a música tradicional coa posta en valor do Castro al Obre de Vila García. Un dos grandes objetivos, ademais do festival, é dar a coñecer e poñer en valor o Castro al Obre. É un dos nosas xoias patrimoniais e, bueno, pois é un entorno que queremos dar a coñecer, porque a pesar de estar no centro urbano, que é algo que facilita moito o acceso, está moi cerquiña, non hai que coller coche, nin un sitio para desplazarse. É certo que aínda hai que facer ese traballo de dar a coñecer o entorno arqueolóxico do Castro al Obre, porque... O festival estará composto por dous obradoiros e tres actuacións musicais. Os obradoiros terán lugar pola mañá. Un será de iniciación a pandeireta e outro de regueifa, o canto improvisado tradicional galego que estará encabezado por a rabela. Que é unha rapeira de Pontevedra moi boa, moi moi boa e moi boa repentista tamén. É dicir, aí estamos casi entroncando a música máis moderna e combativa que é o rap coas nosas regueifas, coas nosas coplas tamén moi reivindicativas. Os concertos comezarán con Bouba Pandereteiras, Clara Pino e Pablo Hidalgo coa súa banda e pecharase coa visita guiada ao Castro al Obre e o concerto de peche. Xurxo Souto e o grupo de Pandereteiras Bouba acompañarán toda a ruta para coñecer a historia de Vila García e do Castro. E ás 9 xa empezamos con Xosé Lois Romero e a Liboria, que é un combo galego que dirixe, como ben dixen, Xosé Luis Romero, e son un revulsivo do xeito absolutamente salvaxe e original de como acometen a música tradicional galega co coro de voces femininas e a percusión tradicional. O evento terá lugar o domingo 22 de agosto. Os obradoiros requiren inscripción previa a través do correo electrónico pesdebarro@gmail.com. Os concertos tamén terán unha ocupación limitada, pero segunda orde de chegada.